Terras é unha norma xa ben conocida na base dos produtores deste país. E ora ben a segunda fase na que vamos a contar con unha figura histórica do medio rural galego, co Facundo, unha figura nacional galega que moitos labregos deste país conoceron ao longo de moito tempo, para chegar tamén a difundir entre todos os propietarios os beneficios da lei do Banco de Terras. Quero que saibades que o do Banco de Terras non me parece mala idea, aínda que teño unha chea de preguntas que facer. Pero, como xa sei que ides percorrer o país co camión, tede por seguro que nos imos a topar no camiño.